Ben, boas tardes, señor conselleiro. É difícil xa decir máis cousas. Eu só gostaríame que cando se fale deso se intente aplicar rigor ás afirmacións porque se tende a confundir interesadamente a xente. En canto ao concurso eólico, aínda está por definir a legalidade da anulación do concurso do bipartito. Eso sempre se olvida decir. Aínda está no Tribunal Supremo a última decisión para decidir se houbo desviación de poder nesa anulación ou non, produto dun recurso contencioso de Aucosa Eólica que recurriu a Xunta despois dunha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que admitiu en parte, pero non na parte fundamental, que era a desviación de poder. Por tanto, cando o Tribunal Supremo ratifique ou non a sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, xa falaremos. Porque se ratifica esa sentencia, nos apartados que non estimou a Xunta de Galicia, prepárense para unha cascada de reclamacións patrimoniais. E iso aínda está pendiente. Por lo tanto, non tiremos as campas ao voo. Por outro lado, tamén habría que facer un monográfico sobre o que é o déficit tarifario. Xo explicou o señor Jorquera. Xo explicou o señor Jorquera. Que estaba lendo no ordenador apuntes para a solución do déficit tarifario de Natalia Fabra, tamén. Habería que explicar por que só se carga, eu non defendo a xestión do Partido Socialista no Goberno do Estado da política energética, non o defendo, non, pero é moi parecido ao que vostedes están facendo. Porque vostedes están cargando só a culpa do hipotético déficit tarifario nas renovables. Pero vostedes non fixeron nin isto para solucionar a sobreretribución da nuclear e da gran hidráulica, como o señor Jorquera indicou pola fixación de precios que a señora Natalia Fraba decía que é comprar merluza ou palometa a precio de merluza. Ben, non tocaron nada eso. Porque non tocaron as grandes hidráulicas e as nucleares porque pertencen a determinadas empresas. Ben, por outra banda, non se pode intentar atallar ese suposto déficit tarifario que nos negamos porque non é o mismo os costes reais que os costes regulados. Os costes regulados en moitas tecnoloxías son superiores aos costes reais. E, polo tanto, que hai que adaptar é os costes reais de cada tecnoloxía aos costes que se pagan. Polo tanto, hai que seguramente retribuir máis as enerxías renovables porque nos interesan como país e hai que retribuir menos as nucleares, as grandes hidráulicas que xa están amortizadas. Eso, por unha banda. Habería que decir se é inocente esa concentración das responsabilidades sobre as enerxías renovables nun modelo que xa digo que non compartimos en absoluto, como tampouco compartimos o modelo que propoñen vostedes do concurso eólico. Nos propoñemos un modelo totalmente diferente e viable e real, e non como propoñen vostedes que están poñendo un auténtico tapón para o desenvolvemento do sector neste país. Vostede fai un ano veo aquí a aprobar unha lei de modificación da lei de aproveitamento eólico. Decía vostede para reactivar o concurso eólico. Señor conselleiro, cantos megavatios se instalaron do concurso eólico do Partido Popular? Digo aquí, cantos megavatios se instalaron en Galicia de producción eólica no 2014? ¿Sabe cantos? 27,48, señor conselleiro. No 2014, 27,48, 0 megavatios do concurso eólico. E vostede outro día dixo aquí que a pesar de que non se instalaba ningún megavatio, as empresas acometeran inversións e creación de emprego. Non conocemos as actas da Comisión de Seguimento do Concurso Eólico. Nos gustaría coñecelas para saber se esos datos son certos. Pero se iso é así, sabe que quere decir eso, señor conselleiro? Que son inversións que esas empresas xa iban a facer de todos xeitos, aínda que non tuvesen que optar ao concurso eólico. Como, por exemplo, as que incluían no plan inversión plurianual gas natural anteriormente. Son inversións que xa teñen que acometer de distribución, polas cales xa son retribuídas e que meteron como méritos, entre aspas, no concurso eólico. Non hai outra explicación. Se estas empresas tiñan unhos compromisos de inversión e de creación de emprego a cambio de instalar unhos megavatios. Non instalan megavatios e, ademais, fan as inversións, iso é que están facendo as inversións que iban a facer sí ou sí. Por lo tanto,
estaban valorando no concurso eólico inversións que non tiñan que valorar. Pero, lle decía, non é o noso modelo. Vostedes teñen un concurso eólico morto, parado, paralizado. Non instalaron ningún megavatio despois de tantos anos. Bueno, dunhos cuantos anos. Ben, pero vostedes tampouco desenvolveron un marco normativo para, por exemplo, potenciar a pequena producción. Ao contrario, vostedes denegaron a algunha empresa producir enerxía eólica sin primas, no réxime ordinario. E está na Xustiza Europea. Sí, señor. Sí, señor. E vostedes non desenvolveron un marco normativo para potenciar ese tipo de producións, que poden producir perfectamente, como se fai noutros países europeos, que está todo inventado, en pequenas producións. Tampouco presionaron nin desenvolveron ninguna normativa para fomentar o autoconsumo en balance neto, autoconsumo en forma cooperativa, etc. Que neste país, nestes anos que estuvemos paralizados, podería ter sido un nicho de emprego, de creación de riqueza e, sobre todo, no rural. E decimos que está todo inventado porque simplemente teñen que ser teñen que aplicar a Directiva Europea 72/2009. Teñen que facer a separación efectiva das actividades de producción, distribución e comercialización, que vostedes, como Partido Popular, non o fixeron, non o fixeron. Teñen que recoñecer os beneficios da producción distribuída e non como fixeron vostedes co autoconsumo, con ese borrador que asustou a xente para facer as inversións, establecer unhas peaxes de respaldo que a propia Comisión da Competencia xa lles fixe un informe demoledor. Porque vostedes, como goberno galego, non están defendendo o interés xeral deste país, que é clarísimo neste momento, é darlle carpetazo a un concurso que, na súa gran parte, beneficiaba a empresas de fora, que non beneficiaba ao país. Os beneficios do concurso eólico van para fora. O 76% da producción eólica galega son de empresas de fora de Galicia. E como lle explica vostede á cidadanía que esa producción eólica non está en mans das comunidades de montes, dos concellos, das cooperativas, como está en Dinamarca, en Alemania, en Cataluña? Como lle explica vostede á cidadanía que non é posible facer producción eólica en mans da propia cidadanía? Dos concellos, das comunidades de montes? Por que non? Non é posible. Acaso se as grandes empresas teñen problemas financeiros para cometer grandes inversións, vostede non cree que neste momento moita xente, se vostedes non asustaran con leis e con borradores, non nas granxas agropecuarias, nas de porcino, nas de core, non estarían instalando producións renovables? Ou é que nos núcleos de población non podería haber instalacións renovables? Sí, pero a vostedes e as grandes empresas non lles interesa, porque habería unha fuga enorme de clientes para as grandes empresas. Iso que ocurriría? E ocurriría como en outros países europeos, onde máis do 50% da producción enerxética están máis de cidadáns. E aquí, neste Estado, o 90% da producción eléctrica están máis de 4 ou 5 empresas. Esa é a realidade. E como esas 4 ou 5 empresas xa estaban forrándose de máis, estaban establecendo os precios dos máis caros de Europa, a xente estaba buscando alternativas. E as alternativas é a pequena producción. E entón, ante esa fuga masiva de consumidores, vostedes, o Partido Popular, legislaron non para acabar co déficit tarifario, que xa digo, esperemos a liquidación. O anuncio de que vai haber superávit xa dixo ano pasado o señor Soria e non se cumpliu. Eu vou esperar a liquidación e entón, se é así, yo reconocerei. Non o fixeron para acabar co déficit tarifario, fixeron para salvar a situación a esas empresas. E esa é a realidade, a realidade dun goberno que veu decidido a beneficiar o lobby gasista neste país e a ir en contra das renovables. Sí, señor. Sí, señor. Porque se vostedes de verdad fixesen unha política para loitar co déficit tarifario, houberan adoptado algunha das medidas que antes lle dixen de rebaixar os costes reconocidos ás nucleares e ás grandes hidráulicas. Eso non o fixeron. Eso non o fixeron. Cargaron todas as responsabilidades, todos os custes sobre un sector das renovables que é o futuro deste país. Unha das patas importantes do futuro deste país. Nada máis e moitas gracias.